Despois da reunión con comerciantes e hostaleiros que mantiveron hoxe con representantes do goberno local no Concello do Carballiño, hoxe foi a quenda de empresarios e representantes do polígono industrial. Piden máis información sobre as novas normativas que regulan e dos confinamento e lembran que están mantendo todas as normas de limpeza, hixiene e seguridade no polígono. Por parte deste sector estiveron nesta reunión o presidente da Asociación de Empresarios do Polígono, Manuel Carballeda, o xerente de Gerri Towers Galicia, Cándido González, xunto con outro directivo da empresa e o xerente da empresa Dizmar, Carlos Rivas. Tamén asistiron asesoras laborais do Concello e representantes da empresa Infosiro. Os empresarios comunicaron que están adoptando todas as medidas de seguridade para evitar posibles contaxios de coronavirus e expresaron a necesidade de que as administracións públicas deberían especificar mellor as normativas para as empresas neste período de desescalada polo control da propagación do virus. Tamén se analizaron a posibilidade de que por parte das administracións se poidan conceder axudas para instalar cabinas de ozono para desinfección co obxectivo de incrementar as medidas de prevención nas empresas. Así mesmo, acordaron co Concello intensificar a limpeza do entorno e delimitar mellor as zonas de aparcamento próximas ás rotondas para facilitar os xiros dos grandes vehículos de transportes. Tamén se acordou, por outra banda, intensificar a eliminación de niños das avispas velutinas que están proliferando nesta primavera. Ademais, donde a xerencia de varias das empresas que están no polígono, dúas delas, as máis grandes, Gerri Towers e Dizmar, que contan coas plantillas de traballadores máis numerosas, aseguraron que neste intre, e pese á pandemia mundial que se está padecendo, atópanse nun punto álxido da súa produción e que incluso precisan máis persoal cualificado, polo que insistiron na necesidade de seguir convocando cursos de formación para cubrir estas necesidades. O tipo de incadanzas, como un poquinho o acontecemento do propio entorno, a limpieza, e ver que principalmente que a xente teña a seguridade, que este tranquila, que gracias a Dios poucos casos temos nesta vila, que teñamos a conciencia moi tranquila, incluso nos lo decían, que a xente pode pasear polo polígono, temos uns sitios maravillosos, hai un espacio tremendo, pero coa conciencia que esa de xuntarnos 3 ou 4 vamos da man non o podemos facer, entonces eso representa moita seguridade. Eles dentro das súas empresas, das súas grandes empresas, teñen todas as seguridades que en estes momentos requieren, e o que si reclaman é precisamente que a información sea veraz e non nos fiemos de moitas cousas que ao final o único que levan é a moitos erros. Gracias a Dios, as dúas grandes empresas do polígono aumentan o número de traballo, eso quere dicirse que Carballiño sigue estando vivo. Bueno, pois temos a outra desgracia que o comercio e a hostelería está baixo mínimos, porque normativas está así, pero bueno, o sector de empresarial, o sector grande empresarial, polo menos o temos casi máis do 100%.